Eu son Gabriela, monitora do salón e testemuña. E é que un bo día, cando as monitoras e os monitores fomos a abrir o salón do libro, atopámonos con algo arrepiante. Nunha das salas, onde están os libros xigantes, atopámonos cun home tirado no chan, inmóvil. Estaba morto. Pero quen era? Que lle acontecera? Axúdasnos a averigualo. Vexo que sodes excelentes nisto de descubrir misterios. Xa temos o nome, pero que lle pasou? Moi ben, xa sabemos como se chamaba e de que morreu, pero cales serán esos 3 libros tan divertidos que conseguiron facer que Faustino Caldo Cocido morrera coa risa? Ben, moitísimas grazas por axudarnos a resolver o misterio. Sabíamos que podíamos confiar en vós totalmente. Ahora xa podemos avisar a todo o mundo para que teña cuidado non lea de golpes os 3 libros. Moitas grazas por axudarme. Calquer outro caso que haxa que resolver, avisareivos a vos os primeiros.